O primeiro encontro de confraternidade da Comunidade de Montes Farelo en Antas de Oia contou ca participación do presidente da Deputación José Tomé e da alcaldesa Pilar García Porto. A cita tivo lugar no campo da festa da parroquia de Castro de Amarante, lugar ao que se achegaron veciños da contorna para gozar dunha sesión vermú antes do xantar. Tomé Roca felicitou os organizadores e destacou a importancia de celebrar este tipo de eventos, cos que se fortalecen os lazos veciñais que promoven a identidade e dinamizan a vida no rural. O máximo responsable da Deputación resaltou tamén o peso que teñen as comunidades de montes na nosa provincia. Coincidiu coa rexedora en afirmar que son un bo exemplo de xestión sostible e colectiva dos recursos naturais, algo que contribúe directamente á preservación da contorna. E logo das intervencións tivo lugar a comida, punto de encontro ideal para veciños e familiares. Deixa por aí.